Ola, son Patricia e só son unha das persoas da área de xustiza climática, xunto con outras compañeiras como Analía, do Río ou Laura. E vou vos a contar un pouco o que imos a facer nesta área nos vindeiros meses. Seguramente o máis destacado sexa que no ano 2019 comenzaron grandes mobilizacións cidadáns exixindo actuacións contra a emerxencia climática. A nivel legislativo presentouse no Estado chamado Paquete de Enerxía, parte do cal é a recén aprobada Lei de Cambio Climático. En Galicia, a Xunta presentou a súa propia Estratexia de Cambio Climático, un documento prácticamente baleiro, sen un orzamento nin un calendario ben definido. Sen embargo, somos conscientes de que o contexto mudou estes últimos meses ca pandemia do coronavirus. A pesar da incertidume, a comunidade científica non descarta que sexa unha consecuencia máis do cambio climático e a continuada perda de biodiversidade. Daremos continuidade a 3 campañas. Faremos sensibilización sobre o novo panorama en canto aos dereitos na enerxía renovable comunitaria. En Galicia, centrarémonos na promoción de iniciativas comunitarias enerxéticas, como o caso da cooperativa Nosa Enerxía, socia ca que temos firmado un convenio de colaboración. Tras o anuncio de peche da térmica de Meirama durante o 2020, como parte da plataforma Galicia, un futuro sen carbón, poñeremos o foco na central de As Pontes, xa que a súa propietaria Endesa nin aclara o calendario de peche definitivo, nin a súa implicación na xeración de alternativas de emprego sustentable. Aquí recolleránse actividades de incidencia política, formación, sensibilización cidadá e traballo en rede, apoiándonos sobre todo no movemento galego polo clima, motivando a participación nos momentos quentes do ano en canto a clima e enerxía, como foi o 27 de setembro do ano pasado, ou xa neste ano, o pasado 24 de abril, ou as que se prevén o vindeiro 5 de xuño. En todas estas campañas incluiremos a perspectiva de sur global, xa que se dá a paradoxa de que sendo estes países os que menos teñen contribuído ao cambio climático, son os que máis sofren as súas consecuencias. Un claro exemplo que tamén imos traballar serán as refuxiadas climáticas. Máis do enfoque de xustiza global, na área de xustiza climática vamos a integrar a perspectiva feminista de dereitos humanos, que no caso concreto de Galicia, non ter unha persoa responsable da área, pois nos apoiaremos moito no que son tanto na rede estatal como internacional de Amigos á Terra, así como as plataformas das que formamos parte. E xa para finalizar, un chamamento á participación. Se tes interese nesta temática ou che preocupa o que é a emerxencia climática, as formas de participación son múltiples, desde online, a través de correo electrónico, grupos de Telegram, así como de xeito presencial, a través dos grupos locais do Movemento Galego polo Clima. Así que non tes excusa.